As terras da Guarda eran xa un núcleo de poboación hai máis de 2000 anos. No Monte Trega permanece aínda unha boa parte daquela poboación. É unha fermosa lección de historia. O Trega é unha lección de historia e xeografía. Non hai sitio mellor para ver como desemboca o Miño, como une o río contra o fondo atlántico as terras de Galicia e Portugal. O Esteiro do Miño é un parque natural no que hai máis de 100 variedades de aves. A Guarda é porto vello e tradicional, de moita sona pola boa langosta, pero na Guarda tamén é doado comer boas centolas, camaróns e percebes. A Guarda vive e medra co grande mar de noso. A Guarda ten sabor de tempos idos e pulos de renovación, de recuperación e cambio, como o vello edificio da Casa da Cultura. A Guarda é un confín verde e de castros, é como un himno xunto ao mar de noso que ende xamais acaba. Un anaco da Guarda enche hoxe a praza de Galicia enteira.